A Serra do Xistral érguese ante o mar Cantábrico no norte da provincia de Lugo. A chuvia e a néboa forman parte da paisaxe. Este clima fai da Serra do Xistral un entorno único. Mais é posible a protección da nosa biodiversidade co desenvolvemento económico? Para responder a esta pregunta nace o proxecto Life in Common Land. Pois este proxecto consiste fundamentalmente en preservar o medio natural no que habitan as persoas na Serra do Xistral, poñelo en valor para que a súa conservación permita mellorar a economía das familias. Pois o proxecto Life in Common Land é un proxecto cofinanciado pola Unión Europea a través do programa LIFE, que coordina a Deputación de Lugo e no que participamos tamén a Universidade de Coruña e a Universidade de Santiago de Compostela. É un proxecto que ten como objetivo principal a conservación de 3 hábitats prioritarios de interés comunitario, como son as turbeiras de cobertor, as turbeiras altas e os queirogais húmidos atlánticos. Estes hábitats están moi ligados ás actividades tradicionais que se dan na Serra do Xistral, concretamente o manexo gandeiro e a existencia de cabalos salvaxes. Polo tanto, son protagonistas fundamentais do proxecto as comunidades de montes, porque son elas as propietarias dos terrenos e son as que teñen o coñecemento de xeración tras xeración de como manexar o territorio e estas actividades tradicionais. Toda a Serra do Xistral en sí é unha maravilla medioambiental. As turbeiras de cobertón son un dos sumidoiros de CO2 máis importantes que temos na península. É un dos hábitats máis prioritarios, valga un pouco a enfatización así un pouco bestia, pero é un dos hábitats prioritarios e máis singulares que existen na península. Non se atopan un espacio natural protegido desas características en outras zonas de España. E aínda que con matices tampouco existe algo similar no resto de Europa. O programa LIFE é un instrumento financeiro da Unión Europea en materia do medio ambiente e a acción polo clima. A Deputación de Lugo desenvolve o proxecto LIFE para a conservación e restauración dos 3 hábitats da Serra do Xistral. Para isto, conta coa axuda das Universidades de Santiago e da Coruña. Ahora mesmo estamos prácticamente dentro dunha das turbeiras máis espectaculares da Serra do Xistral. As turbeiras son ecosistemas húmidos que, en gran parte debido ao enchoupamento do terreno, non son capaces de descompoñer toda a materia orgánica que se vai xerando, non? Entonces, esa materia orgánica se acumula no terreno en forma de turba. No caso das turbeiras elevadas, son moi características un xénero de especies que son os esfagnos, que son unha especie de musgos de turbeiras, e son eses encargados de acumular esa materia orgánica en forma de turba. E hai esfagnos que son capaces de acumular ata 20 veces o seu peso seco en auga. O sea, son especies moi húmidas tamén. E tamén son moi interesantes e moi típicas destes hábitats as plantas carnívoras, como as droseras ou as pingüícolas, que son moi representativas aquí na Serra do Xistral das turbeiras elevadas. As turbeiras de cobertor reciben na Serra do Xistral un aporte de humedad constante a través das néboas, como vemos hoxe, e tamén das chuvias, e están dominadas por unha especie de herbácea, que é esta gramínea, Molinia caurelea, que forma parte tamén da identidade dos povos do Xistral, porque antigamente utilizaban esta especie para facer os colchóns das casas. Este é outro dos 3 hábitats prioritarios do Xistral, é o queirogal húmido atlántico. Os 3, como xa explicamos antes, son hábitats de interés comunitario e hábitats prioritarios. Son raros en Europa e os países teñen a responsabilidade de conservalos. Son moi importantes os cabalos para manter unha estructura da vexetación e para manter os queirogais con un estado de conservación favorable e unha diversidade alta. As universidades, ao igual que a administración, neste caso, teñen un papel fundamental. Primeiro, porque para captar estes fondos europeos houbo que facer unha concurrencia aos mesmos e poñer a disposición unha achega económica. Hai que pensar que este proxecto son 2 millóns de euros para o territorio.
dos que unha parte, a gran maioría, un 600, opón a Comunidade Económica Europea, pero o resto témolo que poñer entre as administracións, e aí está implicada a Universidade de Coruña, a Universidade de Santiago de Compostela e tamén a Deputación de Lugo, pero o seu papel vai máis alá dunha aportación económica, o seu papel vai a nivel formativo da sociedade, a nivel de implicación e de investigación sobre todas esas masas de torbeira e como afectan as distintas producións, como se pode mellorar a produción, é dicir, a plantexar para as persoas mellores recursos á hora de traballar. No centro do proxecto, xunto coa riqueza da Serra do Xistral, atópanse as comunidades de montes. Son Alejandro e son o presidente da Comunidade de Montes aquí de Freixulfe, no Valadouro. Bueno, que a cala temos dedicada á explotación de cabalos e vacas. E bueno, o contacto que tuvemos coas universidades, pois, en principio foi fai xa, non sei, fai 3 anos, e sí que nos pareceu interesante o enfoque que tiñan para intentar volver a regenerar un pouco zonas que están abandonadas, que agora os animales baixa moita carga gandeira nos montes, o abandono do rural, bueno, o de sempre, o que vemos todos que está pasando. Entón, sí que estaban non só abandonadas, non estaban generando o que tiñan que generar para o alimento, sobre todo, bueno, neste caso das bestas. E sí que nos pareceu interesante o proxecto que tiñan eles de, bueno, a orientación, o tema de cuidar un pouco as turbeiras. Hai unha parte maravillosa de implicación social, sin a cual non sería posible desenvolver o proxecto, non poderíamos facelo se os comuneiros non estiveran en disposición, se esas xentes do territorio non se implicaran, pero tampouco sería posible leválo a cabo sin a colaboración universitaria, sin o eido de investigación, sin o eido científico que se integra plenamente na sociedade, se adapta, porque non estamos falando de persoas que teñan o mellor o mesmo grau de coñecementos ou estén ao mesmo nivel e conflúen precisamente nesa aposta de poñer en valor o territorio, dende os nenos dos coles, as persoas maiores que están ao mellor en centros de día, aos gandeiros que teñen pois, os seus cabalos pastando nese terreno. É toda unha aposta conxunta de adaptación, por un lado e polo outro, pero a parte científica e educativa da universidade é clave neste proxecto. O noso papel é a de xerencia do proxecto, é dicir, facemos un pouco a labor de apoio á Diputación, que é o que lidera o proxecto en sí, en coordinar a parte administrativa, a parte técnica, facilitar todos os informes, evaluacións económicas e a execución das accións concretas de conservación que se están a desenvolver. Unha das cousas que che piden é que sea replicable e transferible. É isto que están pretendendo con este proxecto, que sexa replicable noutro lugar en Europa, e que sea transferible. Esa transferibilidade é algo que realmente se nota nos últimos tempos neste proxecto. Empezou no ano 17 e acaba no ano 22. E agora neste momento, como todo o que custa arrincar, pero agora neste momento xa se están realizando accións de conservación propiamente dita, xa se fixeron seminarios, pois, por exemplo, seminarios dedicados á comercialización de carne de vacún da zona do Xistral. Entón xa hai algo palpable, algo tangible, que realmente pois, está facendo que nos relacionemos tanto dentro da populación do Xistral como de cara ao exterior. Con este programa búscase favorecer o asentamento da poboación no rural conservando os ecosistemas deste espazo de gran valor ecolóxico integrado na Rede Natura e na Reserva da Biosfera. Que se free a saída de poboación que se ven producindo nos últimos anos do medio rural, ese éxodo que é unha verdadeira lacra para todo o rural da provincia de Lugo, que se free en primeiro lugar. En segundo lugar, que as familias que ali queden consoliden a súa economía porque van a ter unha entrada máis de recursos económicos ou, no seu caso, se non é a maiores, pois será, se non é un complemento, pois será unha mellora na economía que xa tiñan. E logo, en terceiro lugar, pode ser, por que non, unha oportunidade para outras persoas que queiran achegarse a vivir o rural e que teñan un medio de vida.
A Deputación de Lugo será a primeira administración de España que recompense económicamente os traballos de conservación dos espazos naturais. Este modelo remata, culmina nun pago por resultados de conservación aos comuneiros. É dicir, as comunidades de montes que aporten máis superficie de hábitats en bo estado de conservación recibirán un pago máis cuantioso, ¿no? Para desenvolver o modelo, comezamos realizando unha cartografía de hábitats, analizando, evaluando, avaliando o estado de conservación dos diferentes hábitats e desenvolvemos un sistema de indicadores sinxelos que permitan aos comuneiros e a nós determinar se un hábitat está en bo estado de conservación. Esos indicadores que se están seleccionando para saber como están de ben conservados, os mecanismos que se están evaluando para poder valorar rapidamente e de forma eficaz si están cumplindo obxectivos de conservación e os mecanismos de pago tamén se están ensayando dentro do proxecto. Os indicadores que utilizamos, por exemplo, nos queirogais, son a presencia de especies vegetais alóctonas non propias dos queirogais, como por exemplo piñeiros, eucaliptos, tamén a porcentaxe de especies arbustivas en comparación coas herbáceas. O ideal é un queirogal aberto, con matas e herbáceas. Tamén, por exemplo, a presencia de toxo. Cando hai máis de un 50% de toxo, consideramos que o estado de conservación non é o óptimo, non? E, segundo o estado de conservación, se van recomendando distintas accións de conservación para revertir eses estados. Por exemplo, se houbera moito toxo, habería que aumentar a presenza de cabalos salvaxes ou habería que facer unha roza e logo o uso de cabalos para mellorar o estado de conservación. Fixéronos uns cuantos desbroces e si que vemos que, bueno, na zona onde se desbrozou xa o ano pasado, por agora o gado si que empeza a ir a ele, empeza a castigalos e axudarlle a que non volva, pois, sobre todo o toxo. Entón, sí que, bueno, parecenos interesante, a verdade que sí. Ademais, que se mire un pouquiño, pois, por isto que realmente está medio abandonado, a xente, pois, foise, e se non hai xente, non hai quen o cuide. O programa está demostrando que o cuidado da terra e de quen vive nela é compatible co desenvolvemento económico, que un piar precisa do outro para soster este enorme fogar que é a Serra do Xistral. No Xistral, sobre todo, son as grandes masas de terreno que nos permiten ter gando pastando en perfecta liberdade, que lle aporta unha calidade superior a toda esa produción de carne. Tamén as grandes zonas conservadas dentro desa rede Natura 2000, por algo está catalogada así, e porque esas torbeiras son, en definitiva, un territorio único que conforman unha natureza e unha paisaxe extraordinaria que destaca pola súa, porque son auténticos, porque non houve intervención sobre eles, porque se conservan tal e como foron evolucionando ao longo dos anos e producir a través destes territorios produtos de alimentación que destaquen pola súa calidade. Tanto esa carne como a todo eso tiña que ter outros valores. Non é o mismo un animal cebao aquí en extensivo, coa libertad que ten, e falta de estrés, todo eso, que confinaos en cuadras, apartaos das madres, antes de que elas os aparten, porque, bueno, por naturaleza elas mismas, cando levan tempo gestando, van a apartar a outra cría, pois, para ir a prepararse para o seguinte parto. Dentro desa replicabilidade, transferidade ou desas sinerxias que se están facendo, un pouco os traballos máis palpables ou tangibles dentro do proxecto e que demostran que o proxecto está funcionando son xa seminarios que se realizaron no Concello de Valodoro neste caso para comercialización de carne de vacún propia da Serra do Xistral. Se trataron temas como, por exemplo, a creación dunha marca. A idea é que tamén se adira a marca que estamos creando como reserva da biosfera, esa carne. Entre o mar e a néboa, o coidado e o desenvolvemento, a Serra do Xistral colleita a semente da vida na terra en común. Eu creo que é unha das zonas moi pouco contaminada,
que non, por parte de ningunha comunidade, non hai o que falábamos, as explotacións grandes, imagínate unha explotación leiteira grande aquí, pois xa generas unha contaminación, usarías máis purines, usarías máis... E aquí está prácticamente pois co que dá ela, ten boa riqueza, está bañada polo mar e sabemos que suavízalle moito o clima e axúdalle moito. Entonces, para min, un dos mellores sitios. Depois temos o tema das turbeiras, que xa sabemos a auga que almacena e, bueno, entonces, bueno, para min un sitio pouco explotado, pero interesante explotalo, pero sin degradalo, explotalo suave. Mira, qué vistas Se ve hoy. el mar, hay una vista espectacular, sí.